Voy a morirme de pena viviendo tan lejos de ti. Cruzando la mar serena, con ella te digo adiós. Que lejos te vas quedando, España de mi querer. A Dios le pido llorando que pronto te vuelva a ver. Como una rosa encendida perfuma mi corazón. Adiós, mi España querida, por ti canto mi canción, que al hablar de mi despedida es beso y es oración. Encendida perfuma mi corazón. Adiós, mi España querida, por ti canto mi canción, que al hablar de mi despedida es beso y es oración. España, tierra querida, por siempre mía. Gracias. Vale, continúo. Viña dicindo que en maior ou menor medida vivimos todos pues, este boom que houve das verbenas dos últimos 10 ou 15 anos. Igual os que son máis maiores pois si son conscientes de que eso se pasou máis veces, a xente nova ao mellor non o sabe, pero o certo é que non é a única vez onde as verbenas ou as orquestas están de moda. É que houve outras épocas, como por exemplo durante os anos 60, durante os anos 70, que o mundo das orquestas, o mundo das verbenas era pois, o que máis xente movía, os eventos musicais que máis xente movían, non? Neste contexto tiñamos unha cantidad de orquestas que movían auténticas masas e ademais era un período onde neste período recente pois ao mellor triunfaba máis o espectáculo ou a posta en escena. Esta época da que vos falo pois era unha época onde seguramente o máis importante eran as voces propias, os cantantes e o talento dos propios artistas, non? Durante os anos 60, 70, como vos dicía, hai moitos expertos de música que chaman a ese período, a esa época, como a época dourada das verbenas ou das orquestas. E incluso durante os anos dos 70 aos 80 ese auxe continuou, aínda que seguramente foi un período máis de profesionalización do sector, onde se reconfigurou pois un pouco as verbenas que foron chegando aos nosos días, non? Nesta época, nesta era dorada das verbenas e das orquestas, é onde se sitúa o noso protagonista de hoxe, que non é outro máis que Evaristo Calviño Fernández, o máis coñecido polo seu apodo Tito Calviño. Tito Calviño ten unha biografía e un percorrido profesional que é unha auténtica pasada, que eu vou a pasar a leervos sobre a continuación porque sabelo de memoria pois é imposible. Tito nace un 14 de outubro de 1950 en Portomouro e comeza a súa carreira musical na Orquesta Imperial de Portomouro con só 10 anos, ou nin eso, creo que lle faltaban uns meses para cumprilos aínda. A finais dese mesmo ano participa no concurso Desfile de Estrellas de Radio Nacional de España na Coruña. Ao ano seguinte trasládase a Santiago a estudiar música co profesor
don Manuel Iglesias Domínguez, director da Orquesta Estrellas Azules e subdirector da Banda Municipal de Música de Santiago de Compostela. E ese mismo ano, Tito entra a formar parte de dita orquesta Estrellas Azules, onde estará un ano. No ano 1962, con só 12 anos, comeza os seus estudios musicais no Conservatorio de Música de Santiago de Compostela. Aí aprende linguaxe musical cos profesores Ángel Braje e Ángel Viro, e guitarra co profesor don José San Luis. Ese mismo ano é chamado por Manuel Muñiz para a Orquesta Compostela, da que formará parte durante 11 anos ata 1973. A continuación trasládase a Coruña e entra a formar parte do grupo Los Key. Pouco despois é contratado polo grupo Los Players de Ferrol, onde estará outros 2 anos. No ano 1977 dá o salto internacional e é contratado pola formación Los Fantásticos de España, de Miami, e pasa a actuar nalgúns dos locales máis famosos da cidade. 2 anos despois entra a formar parte de Los Chavales de España, importante orquesta española radicada nos Estados Unidos dende os anos 50. E nos anos 80 regresa a Galicia e pasa a formar de novo parte do grupo Los Key. Estará un ano e da man do tamén gran cantante Sito Sedes entra a formar parte da orquesta Los Satélites, onde estará 2 anos e momento no que retoma os seus estudios de música. Durante un ano cantará en solitario e máis tarde, xunto con Julio Suñer e Monse, formarán a orquesta Sabor Hit. Despois pasa a cantar coa orquesta Trébol durante uns anos. A continuación, xunto co pianista italiano Vincenzo De Angelis, crea a formación Galitalia e máis tarde volverá de novo a Orquesta Trébol. A súa seguinte parada é a Orquesta Poceiro, de Pontevedra, e despois de unha temporada retírase finalmente das orquestas. Despois de retirarse, seguiu facendo o que fan os artistas da súa talla, que foi seguir cantando puntualmente ali onde lle apetecía, onde estaba a gusto e con amigos. Algúns deles foron xente como Manolo Bello, Enrique Paisal, Vincenzo De Angelis e Sito Sedes. Ademais, continuou dando clases de guitarra e de formación musical, actividade que ainda segue exercendo hoxe en día. A min gustaríame facer fincapé nesta actividade de profesor, porque seguramente sea menos coñecida e é sinxelo, que queda eclipsada ao lado da magnífica carreira musical, pero creo que é moi relevante tamén, e o propio Xurxo Souto non fai moito nun artigo de Nós Diario categorizaba a Tito como mestre descoñecido do rock galego, porque o certo tamén é que moitos artistas de rock de algunhas das bandas máis famosas de Galicia pois foron alumnos de Tito Calviño. Así que antes de continuar, pois parabén Tito por esta magnífica carreira. Preparando esta ruada, eu tuve algunhas reunións ou xuntanzas con el nas semanas e nos meses previos, non? En todas estas reunións, el sempre se amosou moi agradecido e moi ilusionado con este homenaxe que lle facíamos, non? Tamén quero recalcar que a súa colaboración foi absoluta, non só del, sino tamén da súa familia e de un montón de amigos que nos facilitaron un montón recoller toda a información que queríamos recoller e organizar o evento este. Nestas charlas que eu tuve con el, comentei algunha vez brevemente que era a ruada, non? Que era este evento e por que se lle facía esta homenaxe. Esta homenaxe, realmente, eu, ainda que xa falei contigo, gustaríame repetircho aquí en público, non? O motivo desta homenaxe é un pouco mismo ou moi parecido aos homenaxeados dos anos anteriores. É por dúas circunstancias. A primeira é por felicitarte e recoñecerche esta magnífica carreira profesional que acabamos de repasar e que tuveches ao longo da túa vida arredor da música e da cultura en xeral, porque sabemos o importante que son as verbenas
no contexto social de Galicia, especialmente as verbenas pequenas das aldeas, que son un elemento de cohesión moi importante. E segundo, pois agradecerche tamén que sempre levaras o nome de Val do Dubra e de Portomouro polo mundo adiante como levaches, porque xa sabíamos pois, que sempre foches un veciño orgulloso de onde eras, e das túas orixes, pero preparando este evento e falando con algúns dos teus amigos, sempre nos lo recordaban, que efectivamente aproveitabas a mínima ocasión para decir de onde eras e para presumir do teu lugar de orixe, non? Entón, os motivos polos que che facemos esta homenaxe, en resumidas contas, son esas, para felicitarche a túa carreira e agradecerche que levaras o nome de Val do Dubra como levaches por aí adiante, por todo Galicia e por parte do estranxeiro. Gustaríame que tamén servise para que a xente máis nova saiban que un dos nomes máis importantes, un dos máximos expoñentes da gran época dourada desta era das verbenas ou das orquestas, como comentei, dende os anos 70 hasta os 80, pois que era veciño seu, non? Porque a realidade é que se nós oximos a casi calquera casa de Galicia, falamos con xente de idade que teña idade como para ter vivido esas verbenas, e lle comentamos o nome de Tito Calviño, a realidade é que a gran maioría van non saber dicir quen é. Non sei se me estou olvidando de alguén, pero é posible que sexa o veciño de Val do Dubra máis coñecido e recoñecido por Galicia inteiro, non? Eu creo que iso tamén pois, é de admirar e de recoñecer. Para ir rematando xa co miña charla, a min gustaríame apartar por un momento a carreira esta artística de Tito e volver un pouco ás orixes, a ese Tito Calviño neno, porque preparando esta ruada comentábame alguén que el recordaba de como na súa casa se falaba de que había un neno pequeno que iba con seu pai no carro das vacas á leira e que iba cantando, e que estaba na leira coa súa familia e que estaba cantando continuamente e que os veciños que había nas leiras próximas lle chamaba a atención pois o enorme talento innato que tiña ese neno tan pequeno, non? E que vimos reflexado pois nesta magnífica biografía que só aos 10 anos pois empezou a cantar nas orquestas. Desa época temos un documento gráfico realmente extraordinario que é esta foto que hai aquí á miña dereita. Esta foto é bastante especial e ao mellor moito xa vistes porque eu xa vira algunha vez por redes sociais, ainda que non estaba enteira, nós aquí temos enteira porque o propio Tito a tiña no seu arquivo, non? E nesa foto, se vos fixades, pois hai varios integrantes de unha orquesta e hai un neno. Pois ese neno é o propio Tito Calviño. E ademais non é unha actuación calquera. É que esta foto, houve unha bonita coincidencia aquí, que se quixéramos facer a adrede non íbamos a escoller mellor. Esa foto é a primeira actuación pública de Tito Calviño. É coa Orquesta Imperial de Portomouro, nunha festa en Portomouro, entendo que polas datas sería o San Cristóbal, e esa foto foi tomada, como digo, a primeira actuación pública de Tito Calviño un 10 de xullo de 1960, é dicir, fai hoxe mesmo 10 de xullo, 66 anos desa primeira actuación de Tito Calviño en Portomouro, non? Como digo, se quixéramos escoller a adrede non vamos a escoller mellor día. Nesa fotografía tamén hai moitos nomes propios que seguramente merecerían tamén o seu recoñecemento. Espero que un día lle chegue como a propia Orquesta Imperial de Portomouro, non? Témolos identificados a casi todos, gracias a xente que nos axudou a identificalos, non a todos, sea que tamén cando rematemos o evento xa hai alguén que coñece as persoas que hai nesta foto, casi todas de Portomouro, das aldeas próximas, pois que nos faga saber, porque a verdade que encantaríanos coñecer aos integrantes ou ás familias desa orquesta, non? Aquí tamén quería facer un inciso para recalcar o importante a veces que é as comunidades pequenas e o local, porque é evidente que a carreira de Tito foi meteórica e foi pois
gracias ao seu talento, a súa formación musical, ao seu traballo e empeño que lle puxo, non, evidentemente. Pero tamén fixémonos o importante que é ter unhas comunidades pequenas dinámicas onde pasen cousas, onde haxa cousas e onde alguén pois teña a oportunidade de ter a súa primeira oportunidade, valga a redundancia, na súa propia casa, non? Non hai mellor lugar para que cheguen a túa primeira oportunidade que na túa propia casa. Así que agora, por favor, Tito Calviño, vouche pedir algo que fixeches miles de veces, que é moi natural, que é que subas ao escenario unha vez máis, agora para saludar a esta xente que te veo. Parece mentira, pero estou nervioso, Pois, como ben dixo Iván, esa foto é para chamar a atención, E ademais, que fai hoxe 66 anos desa fotografía, a miña primeira actuación no San Cristóbal de Portomouro. Se choveu, E antes de seguir falando, quero vos enseñar unha cousa. Este micrófono estrenei no eu ese día, o 10 de xulio de 1960. Ese micrófono ten a súa historia, porque o que nos levaba a amplificación na Orquesta Imperial de Portomouro era Antonio Domínguez, o do Salón da Feira, Antonio Domínguez. Entonces o fillo, José María, tiña enfrente a Oreiro, na carretera que vai para a feira, tiña unha cousa de fotografía ali. Entonces eu descubrino no micrófono ali, entrei a preguntar, eu non tiña amistad con el, entrei a preguntar por ese micrófono, me dixo, este micrófono era de meu pai. Contra, pois mira que non me podrías vender, nin de coña. E tardei 3 anos, 3 anos de ir da lata ali, hasta que un día cheguei e me dixo, leva o micrófono, non te quero ver máis diante. E aquí está. Aquí está este micrófono. Este é un Shure, micrófono Shure americano, que costaba naquelas datas, en 1960 costaba uns $90. Iba o dólar daquela, mirei por internet, iba o dólar a 60 pesetas, unha cousa así. O sea que este micrófono valía daquela 5.000 e pico pesetas. 5.000 e pico pesetas e a actuación dunha orquesta, por exemplo, no Salón do Rocho, cobraba 1.500. 1.500 pesetas daquela, unha orquesta. Pero estos micrófonos eran carísimos daquel entonces. Bueno, e seguindo con todo isto, teño que agradecerlle, en primer lugar, a Checha, que me chamou, que fixo todo posible por vir aquí, para que eu viñera aquí, a Iván, o alcalde, a toda a corporación municipal de aquí de Val do Dubra, porque para min, se me poño un pouco nervioso, perdonademe. Hoxe é un día dos máis felices da miña vida. Sempre levarei a Val do Dubra no corazón. Sempre anduve por aí, como ben dixo Iván, presumindo de ser de Val do Dubra, de Portomouro. E sigo vos levando no corazón o tempo que me quede de vida. Este día para mí será sempre inolvidable. Moitas grazas, non teño moitas máis que dicir. Pero tamén teño que resaltar unha cousa. Cando empecé a estudiar música, pois collín a guitarra, e cando estreei a guitarra eléctrica, a miña primeira guitarra eléctrica era unha Honer, daquela pois era un lujo, estreei aquí no Salón do Rocho, no ano 1966, unha cosa, tiño 16 anos eu, estreei no Salón do Rocho. No Salón do Rocho que teño grandes recuerdos, como non podo ter. Había unha fotografía que lle mandei a Checha, que despois me mandaxes quen era, había unha elección de Miss Val do Dubra, e salía unha chica na fotografía, ti non sei como te moveches por aí, que despois dixeches quen era, que era de Rial. De quen? Vilma de Lisa, da Capadura de Boiro. De Boiro, a Boiro, unha aldea de Real. Era a filla do Capador. A filla do Capador. No,
Capadora de Buido. Bueno, pois mira. Pois non me queda moito máis cousas que contar. Agradecervos a todos que viñeredes aquí. O da que? O da feira. Ah, claro, non. Meu pai cobraba na feira, os días da feira, cobraba os tickets polos postos que había e tal. Pero despois tamén cobraba a contribución. A contribución cobrábase daquela na Casa da Rocha. Non era no ayuntamento, era en frente. Entón, daquela, pois, o ayuntamento é moi grande, ten 7 ou 8 parroquias, non? Tendrá 12, coño. Bueno, pois, daquela, a contribución, por exemplo, había fulano de tal, José Pérez, 16,40. Ou sea, 16 pesetas e 4 patacóns. E vai, entón, 16,40 ou tal, entón, esos 60 patacóns, ou 6 patacóns que faltaban, me quedaba eu con eles, mos daban, non? Eu chegaba a Porto Mouro e a mellor chegaba con 10 pesetas, que daquela era moita pasta, eu tiña 8 anos. Tiña 8 anos e chegaba daquela con 10 pesetas, mandaba carallo. E que máis? Checha, a ver que se me olvida, que? Os postos da feira cobraban os papás, sí. Os postos da feira, sí. De feira, de Vila de Arriba. Bueno, por contar algo máis, pois mira, acordarme da señora María de Dorroxo, a señora María, que facía unhas patacas amañadas, que, olvídate. Amarillas. Tomaba santa... Sí, como? O como? José, que era o marido de María. Non sei que vendes aquí. José, o señor José, sí, señor. O señor José, o marido de María. María pequeniña e José Grandir. Pero facía unhas patacas, bueno, a carne tamén estaba rica, lógico. Pero puxemos os músicos as patacas amañadas, con pimento e salsifrán, e un vasillo de bombiñas, patacas que ven pan, saliu de aí. Sí. Como? E logo. E daquelas patacas con a carne asada e todo eso, e uns callos, e o mellor pagabas 10 pesetas, unha cosa así. Pero aqueles tempos terminaron. E eu estou me fijando ahora, que a min dame moita vergoña, de verdad, ver moitas caras conocidas e non me acordo dos nombres, pero me tendes que perdonar. Tendesme que perdonar, incluso, hoxe veo un amigo meu desde Curtis, que temos alá, Jaime, e outro que é primo dele ou algo por estilo familiar tamén desde a Coruña, pero viñades onde viñades. A todos vos dous máis expresivas gracias, de verdad. Como aquela señora que, unha señora que me dixo ahora cando falaba das patacas, da señora María de Rosa e tal, que está ali, ti eres María Rey, non? Eres María Rey. É la fina Rey. O Barosé da Coruña. Oye, pois, escoita unha cousa, ainda non teño tan mala memoria, Que cambian con un Bueno, eu tamén, mira, sempre tuve un pouco de memoria pas caras bonitas, Cuidado. Cuidado, María Rey ainda. María Rey, pois que tendrás agora, 90 anos, non? Bueno, perdona, Pero, oye, perdóname así a expresión, María, pero estás de moi bober, Sí, de verdad. E tu irmán tamén. E despois, oye, teño moitos amigos por aí, se me olvido de algún, bueno, todos non podo. Teño o fillo de Vicente, que me veo saudar fai un pouco, que tuvo lá na escola de Porto Mouro, Javier, tamén de Porto Mouro. Unha cousa que é moi importante, a miña familia, que teño toda aquí prácticamente, incluso veo a muller, pero teños a todos aquí, e os que faltan foi porque non puderon vir por culpa do traballo. Moitas gracias a todos. Bueno, tamén teño que dicir outra cousa, que me levei unha sorpresa tamén de encontrarme aquí con dous grandes amigos. Un deles é o cantante dos Satélites, Noli, que está aquí, non sei que vai facer, pero... E despois, José Manuel, que me estuvo contando unha anécdota das moitas que temos das orquestas, non? José Manuel tuvo na Orquesta Capitol, que a Orquesta Capitol é de aí de Berta Miranso, por aí.
E o fillo Miguel, da Orquesta Capitol, o jefe, é o fillo do que tocaba o saxo na Orquesta Compostela, de Freire. Pero tamén estuveches na París de Noia, José Manuel. Estivemos comentando de que as festas en Asturias eran eternas. Empezabas ás 6 da tarde e terminabas ás 6 da mañá. Eso non era unha coña, Está aí presente, que é verdad. Noli, agora esas festas non sai, Ti, non, ti eso nos probaches, non. Pero era así, O sea, as actuacións son 3 horas, non, Noli? Mais ou menos, non? Pero daquela eran 4 ou 5, cada orquesta, Cada orquesta. A ver se me olvida alguén máis, vai ser que non, Bueno, o marido de Xecha, que está por aí, meu amigo, tengo gusto de conocelo. E nada máis, agora sí que nada máis, porque non teño máis cuerda xa. Bueno, graciñas, amigos. Lévovos no corazón, por sempre. Meus sobrinhos, a miña nora, a miña muller, Maruja, Carmen, Flora, miña hermana. Oi, si se me olvida a miña hermana, non salgo daqui vivo. Flora, que ainda canta hoxe, Flora aínda se lle tiran de tal. E o que me chama moito a atención é que se acorde de cancións que cantaba cando cosía ali en Portoboro, de cancións que é increíble. E de vez en cando, pois, bueno, tiramos un pouco de lengua e tal, non fai falta, ponse a cantar volado. Bueno, a ver, de quen me olvido? Que levanta a man o que me olvidei dela, a ver. Pues non, me acordei de todo xa. Vale. Bueno, un abrazo máis. Vale, gracias, Baldo Dubra, gracias. Bueno, boas tardes a todas e a todos. A mitad das cousas que tiña que falar xa mos copiou el, non sei como carallo fixo, pero copiou así. Bueno, teño que recoñecer que cando me propuxeron a idea de dicir unhas palabras acerca do homenaxeado en representación da familia, pois sentín bastante respeto, non? Porque falar diante de tanta xente un día como hoxe xa impón un pouquiño de entrada e un día tan especial por moito máis, non? Así que se me poño nervioso, espero que... agardo que me perdoedes, non? Bueno, o meu nome é Juan José, a maioría da xente me conoce, outros conócenme por Teté desde cativo, e son o sobrinho de Tito, un deles, de moitos deles que non poden estar aquí hoxe. En nombre deles e de toda a familia, pois quero dar o máis sincero agradecemento a toda a corporación municipal do Concello de Val do Dubra, ao señor alcalde, a persona responsable do Departamento de Cultura e a todos aqueles que traballaron arreo para poder celebrar este acto hoxe, non? E a verdad, as persoas que conozco máis que están entre eles, pois está Checha, Antonio, Iván e moita máis xente que está detrás, pois agradecerles todo o que fixeron para que isto fora a realidade, non? E ao mesmo tempo, pois, daros as gracias a todos por acompañarnos neste acontecemento que para nós é un momento moi especial, non? Bueno, gostaríame facer unha mención especial a Checha pola súa implicación e interés e cariño que lle puxeches a esta iniciativa, non? A pesar, pois, das circunstancias personales. Unha forte aperta e moito ánimo, non? Para a nosa familia este é un reconocemento moi especial. Sentimos un orgullo que non se dice, podes explicar e non, pero creo que hai poucas palabras para poder dicirlo. O homenaxe a esta persona é unha persona que moi personal para min, falándome internamente, sempre o considerei un irmán maior, non? Me enseñou moitas cousas
entre elas, cando puden estar con el por aí, pois teño que agradecerlle outras cousas, cousas particulares que non son para dicir agora, pero gracias a él puden resolver. O tío Tito, que como lle chamamos na familia, pois, ainda que non lle gusta moito, aparte de ser un artista, que o é, tamén é unha gran persona, desas coas que podes contar cando tes uns problemas, aí está sempre ao punto do cañón, ademais das festas. Ainda que das festas eu podo vos dicir unha cousa moi personal, non? É un secreto. A ele encantan das festas, pero se de postre hai medio queixo e medio membrillo, apuntas a todas. Eso é segurísimo. Eu non teño moito máis que dicir porque xa sabedes máis delo que podo dicir eu, pero que podo dicir algo moi personal, que cando, máis que ser tío, sobrinho, tío, sempre fomos uns amigos que nos comentamos os problemas de cada un. E particularmente de considerarlo como un irmán maior, eu me acordo que agora que estamos na etapa de non traballar, pois temos máis oportunidade de estar xuntos, que a súa señora, que a miña señora, salir por aí, e sempre me comenta que estaba sempre moi orgulloso de min cando tiña 4 anos. Dixo, pero, joder, 4 anos eu non me acordo de nada, a ver, tes así unhas imágenes borrosas, pero non te acordas, non? Dixo, me sinto orgulloso de ti porque enseñeiche unha profesión que aprendeches ao pé da letra sempre. Dixo, hostia, pero que profesión? Eu non me acordo que profesión era. Dixo, si é unha profesión moi importante. Vos sabedes cal é? Non sabedes. Pois a profesión que me enseñou era rompedor de pocillos de café. Sí, está orgulloso disso. Pero aquí ten unha trastienda, Eu fui investigando pouco a pouco. Non tape la cara que é así, Fui investigando, diña pouco. Resulta que a miña nai, pois, antes de casarse con meu pai en paz descanse, pois, fixo corte e costura, bueno, foi costureira, claro, e cando se casaron, diante da casa, en frente da casa de Vilas, había unha casa que era de Muiño, que foron al que alquilaron, eu nacín ali precisamente. Aos 4 anos pasamos para baixo, cando tiña a tienda Flora, non? Ultimamente. El viña a visitarme, el terías 14 anos, 13 ou 14, non me levas casi 10, pois por aí. E viña a visitarme de vez en cando arriba. Pero claro, dime que me tiraba, dime, Juan José, tira o pocillo de café, pero a mí non todo me acordo disso, que non me acordo disso. Eu non sei se tiraba ele, que botaba a culpa a mí. Pero, sí, tiraba. Pero resulta que me enterei despois que miña nai le daba clase a unhas chicas moi guapas da zona. E dixen, joder, este tío, para chamar a atención, para que subiran para arriba, e veres, ao final, ele tiraba o pocillo, botaba a culpa a min, e subía para arriba a chavala que lle interesaba, e pois, claro, quedaba tan contento, non? Bueno, hai moitas anécdotas máis, cando salía por aí con ele, que me levaba, cando o ano que aprobaba todo, que era raro, me deixaban ir para a Coruña, e me levaba, pois, tenía 13 anos, 14 anos a todos os lados, con o seu piollo verde, que era o mini aquel, non? Chamabanlle piollo verde, sí. Me acordo unha anécdota que miña abuela, para descanse, Josefina, antes de marchar fóramos a Asturias ou por aí fóramos unha semana, non? Dixo, Tito, acórdate que hai poucas patacas, a ver se colles un saco de patacas e tal. E, bueno, nos marchamos, e cando vimos, chegamos cambiamos 4 días, ou se chegamos ás 6 da mañá, e dixo-me Tito, hostia, as patacas. E fomos buscar as patacas ao coche, colle as patacas e ponnos ao lombo, claro, o Dios que te fixo, era 30 kilos, sería un así. E fomos subindo as escaleras para arriba, eu sabía que cada vez o saco iba pesando menos, digo, que caralho. E cando chegamos arriba, cheguei co saco, as patacas quedaran por as escaleras abaixo. E me acordo disso. Era isso. Sabe Dios cando tiña as patacas no coche. Bueno, é nada máis. Quero agradecervos a todos por acompañarnos un día tan importante como hoxe, que para nós é un orgullo moi especial por ter ao tío Tito, desde logo que sí. E para min, un irmán maior. Vale, moitas gracias. Familia, bueno, da filla de Flora, vamos. Baixos un pouco, é que eu son moi baixinha. Se lle dixen que me tiñan que haber posto unha queixa ou algo aquí, un queixón. Pero bueno. Xa pouco me queda que decir porque xa todo o mundo dixo todo, pero bueno, a ver, por un lado quero unirme un pouco aos agradecementos que dixo Juan, sobre todo eso, Checha, moitas gracias, foi un placer
falar contigo estes días. E nada, eu son, aparte de sobriña, son a fillada preferida de Tito. Verdad, Tito? Sí. Espero que non haxe outro por aí, E, bueno, comentar que bueno, esta iniciativa que tovestes da Ruada, que a verdad que son iniciativas moi necesarias para coñecer a riqueza cultural do rural galego, non? Que hai moito talento oculto no rural. E, bueno, nesta edición réndeselle homenaxe ao meu tío, ao tío Tito, que familiarmente lle dicimos. E nada, que dicir del? Os meus primeiros recordos son produto do que escoitaba na casa, non? E según decían, cando eu nacín, veume ver e dixo, estaba, bueno, quizás sentiu unha pequena decepción, porque eu tiña un pelazo negro como un chamizo, e os ollos oscuros, e claro, os calviños eran todos rubios, eran louros, e cos ollos claros. E claro, bueno, o pelo agora foi clareando, os ollos xa... Vai, por Dios, agora xa perdín a esperanza. E nada, outra cousa que lembro perfectamente foi, bueno, o grande cariño que tiña miña nai por Tito, non? E que nos transmitiu a nós os tres, e tamén meu pai Vázquez tamén lle tiña moito cariño. Vamos, o que pasa que lle costaba un pouco demostralo, porque era un pouco toxo, non? Era desa xente de antes que non podía demostrar os seus sentimentos, pero boa persoa, E tamén recordo o día que marchou para Miami, que eu tiña 7 anos. E fíjate como me debeu de quedar grabado aquilo, porque estaba mamá no cuarto da costura, onde a máquina de coser, estaba chorando desconsoladamente. E eu non entendía, decía, pero por que está tan triste? Claro, cos anos fono entendendo, porque xa lle marcharan as súas irmáns, Trini e Pilucha, marcharan para Uruguai e para Francia. Entón, claro, despois víronse en contadas ocasións. E claro, as distancias non eran o que son hoxe, non? Que hoxe vas a calquera lado, pero daquela, ao mellor ibaste para Uruguai e non volvías en 10 anos, hasta que podías aforrar un pouco e vir. E se hai unha fan de Tito, esa é miña nai Flora. Era... Flora, bueno, emocionábase tremendamente, sentía un orgullo sempre enorme cando escoitaba a Tito cantar, ou cando salía mellor na televisión, que saliu algunha vez, saliu un aplauso, que para daquela. E despois eso, no periódico, algunha mención. Ela sempre estaba super orgullosa de seu irmán, porque para ela seu irmán xa non era solo un irmán, era como un fillo. Cando el naceu, ela tiña 20 anos. E na voz de Tito seguro que non recoñecía só un gran cantante, sino que tamén recoñecía pois unha parte, un anaco da súa vida, da súa familia, das súas vivenzas, non? E bueno, supoño que todos escoitastes cantar a Tito. Canta moi ben, canta moi ben este lercho. E ademais é que hai voces que as escoitas sin máis, pero hai outras voces que as recordas toda a vida, non? E esa é a voz de meu padriño, meu tío. E ademais, bueno, agora xa vou a acabar, porque xa Juan me copou os minutos. Eso que dixo que non quería, joder. Ai, perdón. Bueno, o caso é que quero felicitarte pola túa voz, pola túa trayectoria profesional, porque ademais aportaches moito á música popular tamén, e ademais tamén quero agradecerche, darche as gracias por acompañarme, estar ao meu carón nos bons momentos e tamén nos
nos malos. E estender estes agradecementos tamén a Virtudes, a tía Tutudes, que lle chamamos, e a Titiño, que son maravillosos os dous. Son, como se di ahora na modernidade, son seres de luz. E bueno, e remato xa, porque ia cantar unha canción, pero na túa honra, pero non pasei o casting, entonces xa nada. Así que vou ler uns versos tuneados dun poema de Rosalía de Castro que se chama Un repoludo gaiteiro. O que pasa que eu fixen uns poucos cambios, Este poema, acordaste que cho dediquei nun aniversario, Vale? Bueno, solo lle pido a Rosalía perdón por estrajarlle o poema, nada máis. E ala vai. Un repoludo cantor de pano se dan vestido como a un príncipe comprido, agarimoso e falangueiro, entre os mozos o primeiro. No seu Portomobro natal tiña costume de cantar, aló pola mañanciña coa súa voz saía e a todos facía soñar. Un repoludo cantor, orgullo do seu lugar, e da súa familia tamén. O sea, queremos que moito. Isto lo sabe. Bueno, graciñas a todos por aguantarnos, e a desfrutar do que queda da noite, vale? Gracias.